Víctor García Sisto, o director da Oficina de Áreas que todos conocedes. Moitas gracias por estar con nosotros. Ahora a compañera vai a ler a acta do xurado e entregar os premios correspondientes. Esperemos que estén contentos ao rapaz con eles. Isto é un resumen da acta do xurado, non? Na cidade da Coruña, sendo as 8 horas do día 31 de maio de 1990, reúnese o xurado calificador do concurso de ideas organizado pola Agrupación Instructiva de Camouco, o patrocinio da Caixa Galicia e a Escola Técnica Superior de Arquitectura, formado por as seguintes persoas: don Felipe Peña Pereda, don Fernando Casqueiro Barreiro, don Vicente Iglesias Martín, don José Manuel
Galicia, o de Cadouco, incluso utilizamos facer propaganda para que vean esas bebedas a mí lo que queran. Ás veces, cando un ven estes actos e lle fan unhas enterroras deste xeito, pois non está moi de acordo con estas cousas, pero eu recordo e lembro-me agora de cando vin aquí esta entidade hai pouco máis de 3 meses, unha cousa así, que estaba isto bastante mal, porque o chan estaba todo con cemento, e agora vexo a prosperidade que ten a sociedade. Eu quero simplemente felicitar a sociedade para que siga por este vieiro, para que a cultura se espalle por toda a nosa terra. Quero felicitar tamén os gañadores dos concursos, para que a ver se o ano que ven podense levar a cabo os proxectos que trabedes feitos. E felicitar ao povo de Cabouco, ao povo de Redes, os meus compañeiros e a entidade en xeral, para que sigan traballando a prol da cultura, a prol da sociedade e a prol do engrandecemento da nosa terra, que en resumidas contas é Galicia. Ahora vamos a hacer un pequeno descanso mientras os compañeros de Armonía, que tamén veñen patrocinados pola Caixa Galicia, poidan preparar os seus barcos e coa mesma escoitaredes a actuación.